público que exhibe colección de diferentes tipos, como a nosa que se chama chispas dos nosos avós e avós. Que vos vai a mostrar aparellos que usaban os nosos antepasados e que hoxe en día xa non se utilizan. Como xa sabedes, a historia son feitos que ocorreron no pasado. Para realizar a nosa exposición tivemos que recurrir a fontes históricas para que nos proporcionen información. E así saberemos que utilidade teñen estes obxectos que vamos a enseñar. E tamén tivemos que datalos, é dicir, estudar canto tempo tiñan e a que idade ou etapa da historia pertencían. Temos obxetos de carpintaría, De labranza, do fogar, e algúns tan antigos que pertenceron aos romanos.